Sí, a verdade é que foi un partido moi competido, sabíamos que a selección asturiana pois era unha selección con moito potencial porque ten xogadores de Sporting e de Oviedo que son boas canteiras e bueno, o partido foi moi igualado, pero sí que é certo que o que máis expuxo e o que máis quixo gañar, pois ao final o fútbol foi xusto e conseguimos esa vitoria porque bueno, ao final nos últimos minutos metemos moita xente arriba e atrás estuvemos moi seguros e prácticamente pois non nos tiraron a porta, sí que é certo que no balón parado pois generaban moita incertidumbre, pero fomos capaces de dominar esas disputas e esas segundas xogadas e a verdade é que lle dou a enhoraboa ao equipo porque fixe un traballo moi bo. No, a ver, non creemos que se nos fora escapar o partido, estábamos moi seguros, unha seguridade defensiva moi boa, pero sí que é certo que che generan incertidumbre esas situacións, como digo, a balón parado, porque, bueno, hai posibilidades de algún marcaxe erróneo en situacións de centro lateral e ao final, pois, bueno, con esa xente que metemos arriba, que entrou moi ben desde o banquillo, pasamos a xogar con dous dianteiros, pois, deunos esa versatilidade e ese potencial arriba para gañar o partido. Eu creo que foi un partido moi difícil, que tivemos que maduralo durante os 80 minutos, pero que al final, como diste, conseguimos o obxectivo, que era gañar e poder empezar o torneo sumando. Creo que sí, eu creo que, bueno, tivo bastantes faltas, aínda que o campo quizáis botaba demais, pero bueno, conseguimos gañar. Sabe moi ben, a verdade é que sabe aos 3 puntos que merecíamos gañar, pero temos que ter a cabeza fría para poder seguir co obxectivo, que é gañar o torneo. Podemos disfrutar un pouco, pero eu creo que xa desde agora xa poderíamos comezar a pensar en Melilla.